Boa noite e benvidos aos informativos de Canal Tambre de Televisión. Un mariñeiro nollés desapareceu onte a noite na ría cando saiu ao mar na súa pequena embarcación. Ao longo do día de hoxe estableceuse un operativo de búsqueda no que participa persoal de salvamento marítimo, de protección civil e da Garda Civil. Nestes momentos aínda non se coñece a sorte do mariñeiro nollés. José Luis del Río Teira, mariñeiro de Noia de 42 anos de idade, desapareceu onte na ría cando se iba a fanear nun bote de nome Kiko de 5 metros de eslora. O mariñeiro, que actualmente reside en Obre, saiu ao mar ás 11 da noite de onte. As últimas noticias que se teñen do mariñeiro apuntan a que este estaba na súa embarcación a unha madrugada perto de Muros. A súa muller, María Mercedes Leiras, foi a encargada de dar a voz de alarma ás autoridades a primeiras horas da madrugada. A unha da mañá me chamou dicindo que estaba en Muros, que viña para o son e que había moito mar e que, bueno, que me había de chamar para saber se tiña que coller no Freixo ou no Puerto de Testal.